O patrón maior da guiño agarda que os consumidores recuperen cedo a confianza no produto do mar galego logo da preocupación creada pola chegada dos pelets. O dispositivo da xunta segue a retirar pellets das praias galegas. Segundo os últimos datos publicados hoxe pola Consellería de Medio Ambiente, retiráronse dos areais 3.573 kilos destas bolas e 12.528 kilos doutros plásticos. No caso da guiño, os profesionais do mar afirman que non estar a ver pellets polas súas zonas de traballo. Na, na nosa cofradía no ámbito, pois, non sendo na costa, que foi onde houve un pouquinho máis de incidencia de, destes chamados pellets, pois, eh... Do resto, eu creo que que houve unha dinámica, é unha, é unha forma de actuar polos medios, e, sobre todo de difusión de, de redes sociales, e de todo que foi un pouco e, exagerado bastante. Ora, o que esperamos é que isto parece que xa pasou, non pasou, ainda siga vendo algún pele. Nos, de feito, vamos mirando nas playas, e, como tamén no mar, cando vamos e non vemos, e, o que si vemos é plásticos, o que Quero dicir con este é que son os plásticos máis que están aí. Santa María sinala que a raíz dos datos das universidades galegas e dos técnicos do Intecmar, o peor deste vertido xa quedou atrás. Ademais de non ser tóxico, pois xa está prácticamente xa solventado, porque recontando un pouquinho o que dixeron que se perdera no mar en alta mar, pois xa a cousa pois, xa non, non ten maior incidencia. Pero eh, volvo a repetir, pois isto foi máis ben unha, unha oleada, unha bomba e, máis ou menos social, e, e, por así decirlo, pois un pouquinho trastorno para a xente e, ao mesmo tempo desconfianza para o noso produto que sigue sendo o millor produto e a millor zona de prácticamente de todo o mundo. Que sostén que se puido alarmar de máis a poboación por motivos políticos. Podemos buscar varias opcións, podemos decir que pasou, que non pasou, só sabemos que o pouco que había que se quitou. Podemos barajar que por o que se veu que parece que viñan as eleccións en riba e parece que se trasladou un pouquiño a nivel social e político, sobre todo, ante moitas das, das cousas que se viron a nivel de prensa, a nivel de medios de comunicación, a nivel de redes sociales, pero, bueno, está como a todo. Esto, a política está aí, é a xente que quer facer daño tamén, hai de todo, como en todos os lados, pero o que se teñen que dar de conta que ademais de ser difícil de, de, de solventar, o que teñen que dar de conta é que os problemas hai que atallarlos por onde hai que atallar. Afirma que o que está mal hai que quitalo, pero sen danar a outras entidades. Ou hai que, que desfacerse delo, que non se pode aproveitar isto para, para facer daño a non solamente a outros partidos ou a outras asociacións, ou outra, senón facer daño sobre todo ao mariñeiro. Eso estamos completamente seguros que aí é onde se fixo o daño. A confraría de Aguiño non acudiu a manifestación do domingo en Santiago ou votalo en Assemblea, xa que se consideraba que era propaganda electoral. Santa María apunta que as federacións están traballando para buscar solucións á caída da productividade, sen ser preciso manifestarse a poucas semanas das eleccións. O do marisqueo, pois sí que tuver unha, unha razón, pero o marisqueo saen os anos que arrastra isto, non sei por que este era o momento de facer este rebumbio, si sí creo que, que os que están na federación, que estamos prácticamente todas as cofradías, están aí para proteger e para salvaguardar e para axudar os mariñeiros, e para eso están ou estamos, que eu estou na directiva dunha delas, da de Coruña, e, e creo que calquera sabe do que veo as reunións que se estaba facendo, primeiro fixo un grupo a tres bandas que o que era Consellería e Universidades, eh, mariñeiros, as cofradías, para intentar non solventar, senón buscar unha solución e eh, para poder erradicar, non, pero millorar o que é o problema que temos do no marisqueo. Ademais de avanzar nas axudas que buscan paliar os efectos económicos da falta de productividade en marisqueira. Tamén lamenta o dano que se fixou o produto galego co tratamento do vertido dos pellets, algo que agarda se solucione co tempo. Isto claro que vai a traer un daño, vai ter un daño non irreversible, estamos seguros, pero está claro que non, pero os que se si vai a traer é que nestes próximos meses si vai a haber seguidamente unha, unha desconfianza, eh, porque claro, eh, a xente que non, non sabe de mar, nin sabe de, de zonas de pesca, nin cal é o mellor produto, nin o peor, solamente do que lle indican, xente de centro, xente de ciudades, eh, donde non hai mar, entonces pois claro, lógicamente teñen esa desconfianza, pero, pero bueno, eu creo que é cuestión dunhos meses porque ao final que en triunfe o noso produto, que ano prova e volva a probar e aínda que desconfíe, volva a vir outra vez, a, a, ao final vai a caer de que o noso produto é do mellor que hai. Este mes baixou o consumo do peixe, algo habitual no comezo de ano, e que Santa María non achaca as consecuencias dos peles e da incerteza que pode crear entre os consumidores.